Mira, son as futuras estrelas da canción, como sodes vos hoxe en día, as cantareiras. Claro, claro. Elas quedalle un recorrido largo, pero están camiño deso. Hai que ir pouco a pouco. Hai que ir pouco a pouco. Bueno, xa lles daredes consellos para esa carreira. Pasade por aquí que é o vosso lugar. Nos consellos o que sea, menos cartos. Pasa por aí, pasa por aí. Moi ben, noraboa, chico. Bueno, un aplauso moi forte para todos os recanteiros. Vinde todos para aquí. Forte aplauso para eles. Ahora te os viernes para tomar uns cacharros. Recantos da Televisión de Galicia. Vindevos para aquí, amigos, a vindeira semana. Os 6 que entran na recta final. E agora, mucha nucha, que, oye, esta noite cantaredes, claro está. Sí, esta noite. Vai ser espectáculos. Espectacular. Mira, Nerea Castro é unha rapaciña que vai cumplir anos o próximo luns e está nun hospital. Sí. Vale, entón mandamos un bico aquí. Mandamos 1000 bicos, non? 1000 bicos. 2000 bicos. E un deles especial de parte de Paulino. Creo que un par deles de parte de Paulino. Vale. Nerea, un bico moi forte, ponte pronto. Ven por aquí. E tamén un saludo para Pablo. Para Pablo. Ai, a Pablo e a súa mamá. E a súa mamá. Claro, claro, Pablo. Para ti, bicos, ¿eh? Bicos fuertes. Bueno, veña, a cantar. Saludos tamén a Camilo. Saludo para Mari Carmen tamén. Mari Carmen, quen é? Que sei. Para todas as Mari Carmen de Galicia. Aí queda, repartidio vos. Aí está. Seres Carmiña tamén vale. Tamén vale. Vamos saludo tamén para... Non saludes máis, empeza xa porque así acabamos antes. Vale. Bueno, pois iso, moi boas noites a todos e a todas. Estamos encantadas de estar hoxe aquí no lugar. Somos as cantareiras de Bullo. Estamos encantadas de estar aquí unha noite máis. E... nada, dicirvos que somos as cantareiras das de Bullo. Xa dixeche, repitíchete. Repitíchelo agora 2 veces. Xa, muller, pero... Foi unha repetición. Xa, bueno, sin querer fixéchelo, pero... Foi conscientemente. Foi conscientemente a repetición. Pois non repitas tanto que quedas pesada, E nada, dicirvos que ser somos 3 irmás, pero que nos dediquemos a música profesionalmente e ser somos 3. Blandea aquí o escenario, eh? É que estiveron os del Río aí. Estiveron os del Río aquí. E veña a saltar así. Claro, saltaron e isto. E somos 3 irmás de músicas. Sí, de músicas de... As outras hai de todo, unha panadeira, unha... Bueno, hai varias personas, non? El Enucho, eu son Mucha e Carmucha non poido vir porque cando soupo que iba a vir Julio Iglesias dixo non voi que non lo pode ver delante. Por favor, non contes eso. Contes eso. Dixo ela, mira, se o veixo diante desmonto e empejo un... Bueno... Esto non quero decir o que he dicho que as palabras textuales. Bueno, xa, pero... O que pasa que... Textuales. Pero... Dixo, non lo quero ver a Julio Iglesias cando vivo a anunciar, que levan toda a semana anunciando. Claro, pero que... Dixo, a Julio Iglesias non vai. Pero se claro... viñera outra persona, sí, pero a Julio Iglesias non lo quero ver. Pero que pasa que Carmucha... Dixo, non vai. Dixo, bueno, muller, como que non me berres que non vai. Non vai! Dixen eu, veña. Chao, pero bueno, o que pasa que son cosas así de... como era de bromas. Era de non era de broma nada. Bueno, muller, pero pasa que no lugar estiveron... Digo, o lugar estivo anunciando na Televisión de Galicia, estivo anunciando toda a semana que iba a vir Julio Iglesias. Anunciaron que pensei que iba a vir Julio. Porque non sabía Carmucha que era de bromas, que era como era o día das bromas. Sí. De facer bromas, e claro... Pero onde é o día das bromas? Oxe. No mundo lusófono. Foi o que me dixeron. O mundo lusófono é parte de todo o mundo, casi que hoxe é o día das bromas. Mundo lusófono. Anglo-saxón. E lusófono non. Portugal fala, non? Sí, Portugal, Brasil. Pero eso non falan inglés. Bueno, sí que saben que ven as películas en inglés, pero... Os de Matos falan inglés. Lo mundo anglofoxónofo. No mundo anglosaxón, é o día das bromas, e claro, Carmucha... No mundo dos lunes. E entón, como dixeron, ven Julio Iglesias, pero que non sabía Carmucha, que o que viña era Julio Iglesias de Begonte, e claro... Entonces, pero Julio Iglesias de Begonte, veo, pois ese é o que lle cae mal a ela, o outro non. O de Begonte é o que non pode vir. É da festa aquela. Pero a Julio Iglesias o vos sí que lle gusta. O que freja a barriga. Bueno, cala a boca, muller. Julio Iglesias o que freja a barriga, o pai de Chabeli. Claro. Ese sí. Ese gusta. Gusta o pai de Chabeli, gusta. Bueno. Ainda lle gusta o Armán tamén. Calquero dos dous lle vale. O irmán. O irmán de Chabelis.
Ai, Antonio José ou Antonio... Antonio José. Antonio Tomás. Enrique, muller, Enrique. Pero Enrique, pero hai outro, Julio José, que veo aquí un lugar, tamén unha vez pidi un sándwich, que viña aquí comer algo típico, dixo na cafetería. E pidi un sándwich. El sándwich non hai, Miami. Un sándwich visto. Bueno. Os sándwich igual non comera nunca, porque esa xente está acostumbrada a comer percebes e mariscos e... O sándwich era de aquí tipo. Él viu que había dentro unha lechuga e dixo, ai, isto é natural del país. Dios mío, pues non probaste los sándwich de Jerelos. Bueno. Dalle, que aplaude esta xente. Dicirvos xa que xo dixo así un público tan así, dicirvos que estades todos invitados a ver Ardibullo cando que irades. Vides cando que irades. No, estades invitados todos á boda dos chavales. Nos a Ardibullo non veñades. E desas bodas deles hai que poñer 200 euros cada un. E... Home, por menos non, porque o plato ainda lle ha de costar. Entonces... O plato vale menos, o que pasa co que vai dentro, pois sempre costa algo, non é? Porque se é polo plato, polos de plástico, que son máis baratos. E hai que bajar o plato. Toma 0,50. Aí está. E nada... É que hai crisis, hai que ir aforrando en todo. O que cando cheguedes a Ardibullo, nada, unha vez que estéis en Ardibullo, chegades ali e, bueno, a mellor non atopaderon a nosa casa, pero unha vez que estedes ali, preguntades pola casa da Conexa, que como nos conocen a nós, e ali xa dan xa vos indican ben, que ali a xente moi simpática. Sabedes, pola Conexa, conocen a mamá pola Conexa, que chama... É verdad, mire esta xente que nunca viu isto. Claro, estas nenas é a primeira vez que oen isto, claro. Claro. Isto nunca o contamos, o da Conexa. Non o contamos nunca. Mira, chaman a mamá a Conexa. Contelle xei por que chaman a mamá a Conexa. Porque a mamá, unha vez, non sei quen foi, bueno, sí que sabemos, borraron os libros que había dos nombres na iglesia, entraron e borraron os libros dos nombres todas da xente, borraron e puxeron nombres de animales, pa todos. E a mamá tocou a Conexa. E entonces quedou a Conexa, borraron o libro ese, borraron o libro da libreta das festas, o que dá cada un par festas. Foi Jacinto, non quería dicir, pero... No, bueno, pensaron que fora Jacinto, claro. Que... Ui, manjaron un feixe de hostias, Dios mío, querido. É verdad, No, bueno, de golpes. Anduveron a paus con él. Sí. Dios mío, claro, querido. Con esas cousas non se son, O que das pa festa é sagrado. Non, hombre, tanto che ten. Pero o que das pa festa, Dios mío. Pero que das pa festa, eso, Dios mío. Claro, botaron o que dera xente, Dios mío. Claro, botaron ya culpa a Jacinto, meu pobriño. Que levou unha malleira, a mí xa me daba pena. Porque, eso claro, que non foi el que o pensei que foi. Bueno, cala a boca, muller. Pero bueno, el sempre pensaron que fora el. Pero non se dixo nada. Bueno, xa dixeches. Que dixen? Bueno, podes ter unha cousa calada. Xa dixeches, estás berrando. Nadie se deu de conta que dixera Pepe de Rumbo así polo medio. Bueno! E ti, impóstame a berrar a min. Dixen así Pepe de Rumbo. Así, Pepe de Rumbo. Non sabes? Pero, muller, pero que non tens por que andar dicindo eso aquí, que non veis que non ven. Pero hai que dicirlo porque Jacinto levou unha así a culpa de Pepe de Rumbo. Bueno, xa, muller, pero bueno, Pepe de Rumbo, que queres que lle faga? Bueno, pues quen lles quita do lombo a Jacinto? Bueno, muller, pero que sei, foi así, foi a broma de Pepe de Rumbo de borrar a xente das cotas da festa. É moita broma. É moita broma, pero pasa que en Ardibullo somos moito de facer bromas. Estamos toda viña de bromas de aquí, de veña aquí, de meterlle sal nas camas na xente, de deixar cousas. Sal pa qué? Pa qué? Sal na cama. Sal, muller, pa sal ao bacalao. No, muller, pa meterte, porque se meter un sal na cama. No. Poderlle meter puntas ou clavos, pero sal... Pero, muller, teño feito isto de doblar a sábana que queres meterte, non. Xa, muller, pero iso, se che meten sal na cama, despois estás así, non dar dormido, porque das pegas e todo. Tamén hai a opción do azúcar, pero é así moi desagradable. O azúcar ben que veñen as formigas, pero sal... Non me digas. Bueno, pues que estamos sempre de bromas e de veña, de facerlle cousas. Bueno, somos moi simpáticos en Ardibullo. Encántanos que as bromas. Bueno, acordaste aquí lano aquí? Bueno, este sí que fora moita aquí. Claro, aquí cando colleron e dixeran: ai, ve, que peligro! Peligro! Aquí veo a xente en peligro aquí. Porque claro, veo ali unha maruja a Dalí. E entonces veo e dixo Maruja que aterrizou un platillo na leira do vi, un platillo volante. Un platillo volante así na leira do Vilelo, Dios mío, claro, a xente pillouse. E foi unha broma que a xente viña a correr.
Es verdad, qué broma, Dios mío, qué broma. Ay, Dios mío, para perrechar esa broma. É unha bromaza, Dios mío. E a xente toda que marchou correndo 20 kilómetros á redonda, escaparon do pueblo pensando que eran os marcianos que viñan. Eu fui á leira do Vilelo e tuve tomando licor café cos marcianos, Tal y como te lo cuento. Con que muller? Cos marcianos, fun ali á leira, fun hasta ali, dixen, eu quero licor café, conocéis? Pero que me estás contando? Licor café. E eles, Dios mío, que xente maja os marcianos. Os marcianos son unha xente estupenda, son como os andaluces, simpáticos, non é? Pero que dis? Marcianos, había un marciano que tiña unhas trompetillas nas orellas que tocaba o polvorete. Pipiri, pipiri, un marciano, ali. Estuvemos bailando e aparte a min xa sabes que o verde encántame. O verde gustame moito, eu vexo verde e poñome loca perdida, Pero, muller, pero... Vexo, eu ás veces pónsemos o semáforo en verde e... nin a primavera nin nada, non é? Póñome loca, co verde. O verde, eu vexo un home de verde e me... Pero como fan as burras para atrás. Pero que o verde, os marcianos, tuveron. Había un que era... Había un